17 casos activos por coronavirus e 37 contactos directos en seguimento. Esa é a situación na que se atopa hoxe o Concello de Meixo. O gromo de Abigal, segundo indica a alcaldesa da localidade, está detrás da maioría dos casos. Considero que nunha gran maioría, si. Nos, como sabedes, sacaramos un bando xa esta semana pedindo colaboración da xente para que nos informara, como non teñamos datos oficiales, e, bueno, tivemos varios avisos a maiores que xa teñamos, e en gran parte son ou ben traballadores ou traballadoras desa empresa ou contactos directos, non? Hai algúns que non, moi pouquiños, pero na gran, os que nos coñecemos na súa maioría son relacionados con esta empresa. O municipio viviu hoxe o seu primeiro día con restricións ante o avance do virus. Marta Giraldez salienta que os veciños están cumprindo as medidas, tamén os locais comerciais e hostaleiros que xa onte foron informados polo Concello das novas limitacións. Xa cando recibimos a chamada, pues nos puxemos en contacto ca gran maioría, cos que temos contacto de establecementos comerciales deste concello, ou algún que non foi posible porque non collía, pero bueno, con 95% contactamos no día de onte, e bueno, xa todos estuveron pendientes da orden e de ir adaptándose os locales a esta situación. E bueno, logo xa sabedes, como sabedes, temos algún local, bueno, pues onde se fan eventos e bodas, que tamén se puxeron en contacto con nós para cumplir todo o mundo estrictamente as medidas. A alcaldesa fai un chamamento aos veciños infectados para que se poñan en contacto o concello para axudalos no que precisen. O primeiro que facemos é, bueno, pues ofrecerlle a posibilidade de instalarlle un contenedor individual dentro da casa, xa para que non estén fora na vía pública. Se lle recolle a basura o mesmo día que nos informan que o teñen cheo, ademais dunha forma, bueno, cumplimos todas as medidas do protocolo que nos remiteu no seu día a FEGAM. Logo, pois, a que non precisa se lle fan, bueno, pois, o de facer a compra para que non saian. Incluso estamos algúns veciños, pois, que teñen animais non na contorna da casa, senón noutro sitio, pois, estamos incluso axudando a cuidar os animais, dándolle de comer e de beber. A rexedora lamenta que a Xunta só facilite unha cifra de casos activos, pero sen dar conta dos casos concretos, unha información que o Concello di trataría de xeito confidencial e que resultaría de utilidade para dar resposta ás necesidades das persoas infectadas.